3. Boas tardes, eu son Leticia e pertenzo ao club de cuarto do ESO de Coristanco, igual ca Iria e Vanessa. Agora mesmo estamos lendo Unha estrela no vento de Leticia Costas, que é unha lectura moi importante para nós, e vou falar dunha iniciativa proposta polo club de lectura, entre moitas outras, como foi a de participar no programa radiofónico en Cuac FM. Foi unha iniciativa moi boa, xa que aprendemos a elaborar un guión radiofónico e tamén aprendemos a controlar os nervios que te invaden cando falas ante centos de persoas. Por outra parte, tivemos o placer de contactar con Leticia Costas, a autora deste libro, e facerlle unha pequena entrevista, a que ela respondeu cómodamente. É unha autora que, sinceramente, me gustou moitísimo, e, bueno, con todo isto, invito-vos a que provedes esta experiencia de participar nun programa de radio. E dou paso a miña compañeira Iria, que creo que ten outra opinión distinta. Ola, eu son Iria e pertenzo ao club de lectura de cuarto de ESO. Para mí o que máis me gustou foi coñecer a literatura en galego, xa que os libros neste idioma non teñen a repercusión mediática que deberían. Esta é unha maneira promocional. Tamén permitiume coñecer escritores como Leticia Costas e Agustín Fernández Paz, que antes non sabía quenes eran e agora son os meus preferidos. Leticia Costas é unha persoa que tivemos o placer de coñecer e entrevistar en varias ocasións, tanto cando veu a dar charlas aquí como no programa que mencionou Leticia, ou tamén cando fomos a Vigo fai 2 anos a visitala. Nese encontro tamén estivemos con Francisco Castro, que escribiu libros como Nencán ou Corazón da Canelita. De feito, Leticia Costas é a persoa que me introduciu na lectura máis a fondo grazas ao seu libro Unha estrela no vento, que a día de hoxe sigue sendo un dos meus preferidos. Outro escritor que tamén pude coñecer foi Agustín Fernández Paz. Este libro, A viaxe de Gagarin, é un dos meus preferidos. Agustín é unha persoa que podemos coñecer fai unhas semanas, nunha excursión tamén que fomos a Vigo. Parece unha persoa moi sabia, que pode falar de calquera tema, e, bueno, moi agradable para coñecer. Vanessa ten unhas opinións diferentes. Moi boas tardes, eu chamo Vanessa e gustaríame dar unha pequena síntese do que significou este club de lectura nestes anos para mí. En primeiro lugar, gustaríame resaltar o poder conversar cos diferentes profesores e alumnos nun ambiente máis acolledor. E, por outra parte, tamén quero dicir que eu son castelán falante e isto significa unha actividade complementaria para o meu aprendizaxe de galego, o cal é moi importante. Bueno, con todo isto, queremos invitarvos a participar no club de lectura, xa que nós introducímonos, tanto Iria como eu, hai 3 anos xa, porque uns compañeros da nosa clase dixéronos que lían lecturas moi boas, e entón fomos introducindo, maioritariamente polo libro de Unha estrela no vento tamén, e fomos introducindo uns a outros ata chegar a ser case 30 persoas neste club, que, sinceramente, para o colexio que somos pouca xente, pois é bastante. Ademais, as lecturas máis se transmitindo dun club a outro. Por exemplo, eu fai pouco de Impulso Imperfecto, que é o libro que ten Vanessa, que leron no club de lectura de terceiro este ano. Bueno, falaronme moi ben del, e ao final quero ler os libros dos outros clubs. Tamén hai que dicir que é unha actividade que nos axuda a coñecer todos os escritores destes maravillosos libros e que sempre están dispostos a responder as nosas preguntas de maneira moi levadeira. En definitiva, que tedes que entrar todos no club de lectura porque é unha experiencia boísima. Pois se non crealo. E para acabar, 3 cousiñas. Sabías que lendo aprendes a comunicar? Sabías que lendo en galego aprendes como son verdadeiramente profesores? Sabías que lendo en galego coñeces os misterios da vida de Agustín Fernández Paz?